A sinalización, alén das ideas preconcebidas que poidamos ter, é algo que non foi inventado polo home. Existe na natureza desde o principio dos tempos. Existen infinidade de sinais, e de todas clases, que na maioría dos casos serven para advertir do perigo. A cor rechamante que teñen algúns animais serve de advertencia sobre a súa toxicidade. O son emitido por moitos depredadores advírtenos do perigo que corremos se nos atopamos preto deles. O cheiro dos alimentos en descomposición evita que os comamos. O sabor desagradable de certos froitos velenosos é un aviso claro de que non debemos probalos. Xa que logo, a capacidade do home para captar e entender as mensaxes de advertencia é algo completamente natural. A única diferenza que hai entre estes sinais naturais e os artificiais é que estes últimos son creados por nós, e para comprendelos e que sexan efectivos, o seu significado debe ser aprendido con antelación. Os traballadores de todos os sectores teñen dereito a realizar os seus labores nun ambiente que non presudique a súa saúde tanto a nivel físico como mental. Isto conséguese mediante a elaboración dun análise de todos os riscos que poida haber no lugar de traballo. En canto sexan localizados e avaliados, procederase á súa eliminación, mediante diferentes sistemas de protección que sirvan para illar os traballadores do posible perigo ao que están expostos. Pero en determinadas ocasións é imposible chegar a unha protección absoluta das persoas fronte a ese risco. Por exemplo, nun sitio onde se almacenan combustibles, por moi protegidos e illados que estean os recipientes, sempre existirá unha mínima posibilidade de incendio ou explosión, polo que a prohibición de fumar alí será algo indiscutible. E dita prohibición será representada mediante un sinal. A legislación actual, principalmente a través do Real Decreto 485 do ano 1997, establece as pautas mínimas para unha sinalización efectiva nos lugares de traballo. Ademais deste, existen moitos outros reais decretos e regulamentos que profundan na sinalización de diferentes sectores laborais e industriais. Para que a sinalización sexa efectiva, debe contar cunhas determinadas características. Débese ubicar nun lugar axeitado. A distancia do receptor ten que ser a xusta para poder ser vista. Debe ser advertida con suficiente antelación. Débese ter un coñecemento previo do seu significado. Debe ter unha única e sinxela interpretación. Hai que ter moi claro que o feito de sinalizar os riscos non significa que xa non se deban aplicar medidas de protección ante os mesmos. Un panel ou calquera outro sinal non son medidas de protección, senón de advertencia e de atención. Este é o último recurso ao que se debe acudir despois de ter esgotado todas as proteccións posibles, e cando aínda así non fose posible a súa completa erradicación. A sinalización por si mesma non elimina os riscos, nin protexe dos mesmos. A sinalización advirte, informa e obriga, pero non protexe. A sinalización pódese aplicar de moi diferentes maneiras. Poden ser en forma de paneis, unha cor, un sinal luminoso ou acústico, unha comunicación verbal, un sinal xestual, etc. Ademais de facilitarlles a localización e identificación de determinados medios ou instalacións de protección, evacuación, urxencias ou primeiros auxilios. Segundo a Lei de Prevención de Riscos Laborais e o Real Decreto 485 do ano 1997, o empresario ten as seguintes obrigas ineludibles. Debe avaliar os riscos aos que están sometidas as súas instalacións e non ben estean detectados, adoptar as medidas preventivas oportunas. Cando todas as medidas de protección fosen implantadas, debe detectar que riscos non foron eliminados por completo e desta maneira proceder á súa sinalización. Facilitar aos seus traballadores equipos de traballo e medios de protección adecuados. Realizar os controis e mantementos periódicos que cada tipo de sinal precise. Informar, consultar e fomentar a participación do seu persoal. Formar os traballadores en materia de prevención de riscos laborais, especialmente sobre a loita contra incendios, vías de evacuación, así como métodos de sinalización e utilización de equipos de protección individual.
realizar simulacros periódicos para que o seu persoal se encontre ben adestrado no caso dunha situación de urxencia real. O traballador ten dereito á seguridade e á saúde no traballo, pero tamén ten uns deberes que cumprir. Debe respectar calquera tipo de sinalización que se encontre no seu posto de traballo e nas instalacións en xeral. Ten o deber de informar de calquera situación de perigo non sinalizada aos seus superiores. Ten a obriga de utilizar os medios de autoprotección que o empresario, á súa vez, debe proporcionarlle. Cooperar co empresario para garantir unhas condicións de traballo seguras. Para realizar o emprazamento de sinais nunhas instalacións, deberase seguir unha serie de criterios que haberán de ser meditados antes da súa colocación. Que riscos, obrigacións, etc. deben ser sinalizados? Que clase de sinalización é a idónea para chamar a atención sobre cada un dos mesmos? Cal deberá ser a ubicación física máis axeitada para unha mellor apreciación do sinal? En canto sexa colocada a sinalización e para que sexa realmente efectiva, deberánse atender ademais outros criterios. Realizarse unha normalización interna da sinalización, é dicir, estableceranse uns estándares baseados nos mínimos impostos pola legislación, que creen un único xeito de sinalizar en todas as instalacións. Darase aos traballadores a debida formación en materia de sinalización para asegurarse de que todos comprenden o seu significado. A supervisión e o mantemento dos sinais levarase a cabo coa periodicidade que cada tipo requira. Por exemplo, un sinal luminoso ou acústico requerirá maior frecuencia de mantemento que un panel. É tamén importante lembrar que os sinais, como información que son, se colocan un gran número deles nunha mesma área, producen saturación no observador, o que significa que a mensaxe non chega e que, polo tanto, non cumpre a súa función. Funcións da sinalización. O sentido da sinalización é o de transmitir unha información que na maioría dos casos é de vital importancia para a seguridade dos traballadores. As funcións básicas que a sinalización debe cumprir son: chamar a atención dos traballadores sobre a existencia de determinados riscos, prohibicións ou obrigacións. Alertar cando se produza unha determinada situación de urxencia que requira medidas urxentes de protección ou evacuación. Facilitar a localización e identificación de determinados medios ou instalacións de protección, extinción, evacuación, urxencia ou primeiros auxilios. Orientar ou guiar os traballadores que realicen determinadas manobras perigosas. Clases de sinalización. Os sinais pola súa clase divídense en 5 grupos, segundo o sentido do corpo co que se detectan. Sinais ópticos, sinais acústicos, sinais táctiles, sinais olfativos, sinais gustativos. Sinais ópticos. Sinalización en forma de paneis. Esta é a que estamos máis afeitos. Deben ser materiais que resistan o mellor posible os golpes, as agresións atmosféricas e o paso do tempo. Colocaránse a altura e posición apropiadas con respecto ao ángulo visual do receptor. Se o lugar no que se encontran non está suficientemente iluminado, deberánse utilizar cores fosforescentes ou materiais fluorescentes. Principalmente contan con 3 elementos que diferencian uns sinais de outros. A súa forma xeométrica, que pode ser triangular, circular, cadrada ou rectangular. A cor. A cor compónse de 3 elementos. O ton, que permite que diferenciemos unhas cores das outras. A saturación, que indica a pureza da mesma e, por tanto, faina destacar máis ou menos. E a luminosidade ou capacidade de reflectir a luz e que a fai por iso máis ou menos visible. De todas as cores que compoñen o espectro, seleccionáronse 4 cores básicas de seguridade,
Vermello para indicar prohibición, perigo ou a localización de equipos contra incendios. Amarelo ou amarelo laranxado como sinal de advertencia ou precaución. Azul significa obrigación de facer algo. A cor verde indica salvamento, auxilio ou vías de evacuación. Cada unha destas cores terá outra cor de fondo que sirva como contraste e deste xeito faga destacar aínda máis a información do panel. O terceiro elemento diferenciador é o pictograma, que conteñen os sinais no seu interior e que especifica que é o que está prohibido, que é obrigatorio facer, que é o que causa un determinado risco, etc. Os pictogramas deben ser claros e conter unha única interpretación. Para iso, deberánse utilizar os convencionais xa existentes, é dicir, que non poden ser inventados á vontade do deseñador. Tipos de paneis. Sinais de advertencia. Avisan sobre un risco ou perigo en concreto. Son de forma triangular. Conteñen un pictograma negro sobre fondo amarelo e está rodeado por bordos negros. Sinais de prohibición. Negan un determinado comportamento que pode ser perigoso. A súa forma é redonda e utilizan un pictograma negro sobre fondo branco, aínda que o máis significativo son os seus bordos e a súa banda transversal de cor vermella. Sinais de obrigación. Impoñen un comportamento determinado, a súa forma é igualmente redonda e o seu pictograma é de cor branca sobre fondo azul. Sinais relativas aos equipos de loita contra os incendios. Indican a localización dos mesmos. Utilízase un pictograma de cor branca sobre un fondo vermello que o faga destacar. A súa forma pode ser cadrada ou rectangular. Sinais de salvamento e socorro. Proporcionan indicacións relativas á localización de saídas de urxencia, primeiros auxilios ou os dispositivos de salvamento. Teñen tamén forma rectangular e cadrada, pero será a súa cor verde a que destaque sobre o fondo branco. Outros. Todos os elementos que sexan susceptibles de xerar riscos de caídas, golpes ou choques, como ramplas, elementos móviles, desniveis, barreiras, etc., terán paneis e estarán pintados con faixas diagonais amarelas e negras. Ademais destes tipos de paneis, existen outros como os utilizados para a identificación de mercancías perigosas durante o seu transporte. Son rectangulares e de cor laranxa. Están divididos en dúas metades. A metade superior leva inscrito o sinal de perigo, mentres que a inferior indica o código da materia transportada. Sinais luminosos. Como o seu nome indica, a súa forma de chamar a atención baséase en escintileos de luz. A luz é emitida normalmente por medio de materiais transparentes iluminados desde atrás ou desde o interior, podendo ser uniforme, levar un pictograma, ser continuas ou ser intermitentes. As luces intermitentes son de maior utilidade para chamar a atención dos traballadores, xa que indican un maior nivel de perigo. Ademais, deberá provocar un contraste luminoso perceptible respecto ao contorno que o arrodea. En Galicia, a Lei 35 do ano 2000 de supresión de barreiras arquitectónicas indica que nas obras que se realicen na vía pública deberán manter polo menos unha vía que sexa de polo menos 90 centímetros. No caso de que exista risco por circular nas proximidades da obra, dispoñerase de itinerarios peonís alternativos, que deberán estar debidamente sinalizados con luminosos de cor vermella no caso de iluminación insuficiente. E se existe evidente perigo para as persoas invidentes, complementarase cun sinal acústico intermitente. Dentro dos sinais luminosos, podemos atopar a categoría das iluminacións especiais. Estas teñen a finalidade de corrixir os riscos que se poden derivar dun fallo imprevisto da iluminación normal, restablecendo inmediatamente un nivel de iluminación axeitado e permitindo a evacuación do recinto.
A enerxía que lle permite funcionar debe estar proporcionada por unha fonte de iluminación propia que se active inmediatamente despois da perda da iluminación normal e que dure como mínimo 1 hora. Os sinais ou pinturas fotoluminiscentes non requiren de ningunha fonte de enerxía propia, xa que debido ás súas propiedades químicas son capaces de absorber os raios de luz mentres o lugar se encontra iluminado e de expulsalos cando a luz desaparece. Deste xeito conséguese marcar saídas, vías de evacuación, escaleiras, etc., sen ningún gasto de enerxía e cunha boa visibilidade das mesmas. Cores. As cores poden ser usadas como sinalización por si mesmas, é dicir, non precisan estar contidas dentro dun panel para transmitir unha información que se considera de relevancia. As cores antes mencionadas, vermella, azul, amarela e verde, sobre a súa utilización nos paneis, deixan de ter eses significados cando se utilizan fora dos mesmos. Imos mencionar algunhas aplicacións das cores, pero dependendo do sector industrial específico no que esteamos, poderán existir moitos máis usos. Unha aplicación moi común das cores é para a identificación das sustancias contidas nas botellas a presión que conteñen gases licuados ou as sustancias que circulan pola tubaxe. Para marcar estas pautas existe a norma MIE-AP2. Deste xeito, a sinalización das tubaxes componse de 5 elementos básicos: cor de fondo, a identificación da sustancia, o estado no que se encontra, o sentido no que circula e a sinalización. Así, por exemplo, a cor verde indicará que por un conducto circula auga, auga quente, auga alimentación, vapor, vapor sobrequentado, combustibles gasosos. En ambos os dous, tubaxes e botellas a presión, utilizaránse cores similares para a identificación do contido. No caso das botellas, pintaránse íntegramente dunha cor determinada, exceptuando a súa parte superior, que levará unha cor identificativa da sustancia almacenada. O Real Decreto 53 do ano 1992 dá as pautas para colocar a sinalización que sirva para advertir da presenza de radiacións que poderán ser prexudiciais para a saúde. Así, o bordo e o pictograma nun sinal de advertencia de radiacións serán de diferentes cores segundo o grau de perigo ao que se pode estar exposto. Azul indica zona vixiada, verde, zona controlada, amarelo, zona de permanencia limitada e vermello significa zona de acceso prohibido. Etiquetas. Son obrigatorias nos recipientes que conteñen produtos tóxicos, corrosivos, inflamables, explosivos e perigosos para o medio ambiente. Na etiqueta figurará, mediante un pictograma, o risco que supón o produto, o nome do mesmo e as medidas que hai que tomar no caso de contacto coa sustancia. Sinalización horizontal. Nos lugares de traballo nos que se precise tráfico rodado destinado ao transporte de mercancías ou a calquera outra función, as vías de circulación estarán delimitadas con claridade mediante faixas continuas. Isto denomínase sinalización horizontal. Debe ser dunha cor ben visible, preferentemente branca ou amarela, pero sempre tendo en conta a cor do chan. A delimitación deberá respectar as distancias necesarias de seguridade entre vehículos e obxectos próximos, pero especialmente entre vehículos e peóns. Xestos. Os sinais xestuais son de grande utilidade no caso de que exista gran cantidade de ruído no lugar e non se poidan escoitar as ordes ou mensaxes, ou no caso de que o emisor se encontra a demasiada distancia do receptor como para que o escoiten. Adoitase utilizar especialmente no traballo con maquinaria pesada ou elementos voluminosos nas instalacións. O máis importante dentro desta clase de comunicación
é que debe ser ineludiblemente moi precisa, simple e fácil de realizar e comprender. Debe ser visible a distancia e deben ser claramente distinguibles unhas das outras. Nesta comunicación hai dúas persoas de grande importancia. A persoa que emite os sinais ou o encargado dos sinais e o destinatario ou operador. O primeiro é o que está atento ao desenrolo dos traballos e é quen dirixe as manobras, sempre tendo en conta a seguridade dos traballadores que se poidan ver afectados. Cando crea que non haya suficientes garantías de seguridade, suspenderá a manobra ata que se restablezan esas garantías. O operador é quen manexa a maquinaria e sempre que o encargado dos sinais o indique ou vexa por si mesmo que hai indicios de perigo, deterá as operacións. Os sinais xestuais máis habituais adoitan ser comezo, alto, fin das operacións, izar, baixar, distancia vertical, distancia horizontal, avanzar, retroceder, cara á dereita, cara á esquerda, perigo. A integración das persoas xordas no mundo do traballo, as cales utilizan para expresarse a linguaxe de signos española, obríganos a todos os demais a coñecer algúns deses signos que nos sirvan para comunicarlle situacións de perigo ou modos de actuación durante unha situación de urxencia. Estes son: alto, aparta, fin da urxencia, incendio, perigo, precaución, reanimación cardiopulmonar, saída pechada, sígame, saída de urxencia. Sinais acústicos. Os sinais acústicos utilízanse para chamar a atención sobre algún acontecemento que ocorre nun determinado momento. É dicir, que non adoitan ser sinais que se usen de forma permanente, xa que o oído chega a acostumarse e, por tanto, deixa de cumprir a súa función de advertencia. O seu nivel sonoro debe ser maior ca o do ruido ambiental. De feito, non se deben utilizar sinais acústicos en lugares onde o devandito ruido sexa de grande intensidade. Como na sinalización lumínica, na acústica existen sinais continuos e intermitentes, sendo estes últimos os que indican un nivel maior de risco. Barrio de la Maza, reactor, pueden cruzar. Nunca se deberán utilizar dous sinais acústicos no mesmo lugar e ao mesmo tempo. Comunicacións verbais. As comunicacións verbais consisten na utilización da linguaxe falada para transmitir ordes ou información de importancia con respecto ao traballo que se está a realizar. Isto pódese facer dunha maneira directa, mediante a voz humana, ou indirecta, mediante o uso de megafonía ou voces pregravadas. Mosquera, acércate a ese coche, a ver que hacía por cada. Cando se trata dunha utilización directa, adoita ser utilizada como complemento dos sinais xestuais. O máis importante neste tipo de comunicación é que debe transmitir mensaxes breves, claras, precisas, sinxelas e distinguibles unhas das outras. As comunicacións verbais máis comúns adoitan estar relacionadas coa utilización da maquinaria pesada, aínda que cada tipo de industria pode ter as súas necesidades particulares de comunicación. Cando se utilizan sistemas de megafonía ou voces gravadas previamente, adoitan estar relacionadas con urxencias concretas ou evacuacións. Comunicámoslles que faltan 10 minutos para pechar as salas de exposicións. O noso horario é de lunes a venres. Sinais táctiles.
A sinalización táctil utilízase especialmente para as persoas invidentes. Acostúmase a aplicar mediante o modo de escritura braille co que estamos tan familiarizados o encontralo en lugares como os ascensores para indicar o número dos pisos. A utilización sería tamén perfectamente aplicable a sinais de saída, localización de extintores, etc. Nun xeito máis amplo, podíamos dicir que tamén son sinais táctiles os lombos das estradas, xa que se non os vimos previamente, en canto pasemos por riba deles co automóvil, habémolos notar. Outro tipo de sinal viario táctil de gran importancia nas autopistas son as bandas sonoras, que aínda que o seu nome indique que son sinais acústicos, o son prodúcese realmente polo impacto das rodas contra as mesmas, ademais de que se fai evidente a vibración no vehículo. Con isto, evítase que nos poidamos saír da vía de circulación e ter un accidente. Sinais olfativos. Non adoitan ser de grande aplicación. A súa utilización máis importante é dentro da industria do gas de consumo doméstico, xa que o butano, o propano e o gas natural son gases completamente inodoros. A estes gases engádeselles un composto denominado metilmercaptano, que lles dá a estes gases o seu cheiro desagradable, e que ao mesmo tempo nos alerta do grave perigo que corremos. Sinais gustativos. Os sinais gustativos, a día de hoxe, non teñen gran relevancia na transmisión das mensaxes de risco. Agás, por suposto, algo tan obvio como o desagradable sabor que teñen case todos os produtos tóxicos. Pero isto non son sinais creados de maneira artificial, senón que ese mal sabor é intrínseco a estes produtos químicos. Xa vimos a inmensa variedade de sinalizacións que existen, tantas como riscos hai no ámbito laboral. Riscos aos que se ven expostos os traballadores de calquera sector da economía galega. Todos estes perigos son inherentes aos traballos que se desempeñan e a razón de que estean sinalizados é porque resulta imposible a súa completa erradicación. De feito, a sinalización informa, advirte e obriga, pero non protexe por si mesma. A sinalización é, ante todo, unha ferramenta de concienciación, un método para chamar a nosa atención e lembrarnos que hai moitos perigos ao noso redor. Pero, ao mesmo tempo, dinos que se lles facemos caso ás súas recomendacións e actuamos en consecuencia, estaremos fora de todo perigo. Non todos os riscos se poden eliminar. O que sí podemos suprimir é a irresponsabilidade, o exceso de confianza, o desinterese, a ignorancia sobre a prevención de riscos e sustituílos pola concienciación, a prudencia, a reflexión e a análise tanto dos traballadores como a dos empresarios. Para que sexa así, os medios de sinalización e protección que se utilizan sexan os idóneos e estean nas mellores condicións e que, ademais, os traballadores teñan a mellor información posible a todos os niveis. A Consellería de Traballo da Xunta de Galicia quere recordar a todos os empresarios galegos a obriga que teñen sobre a implantación dun correcto sistema de sinalización e os traballadores, pola súa parte, a obriga do seu estrito cumprimento. Porque non estamos falando aquí dun asunto que se deba tomar á lixeira. Para a Consellería de Traballo, a protección da vida humana é a prioridade máxima. E a sinalización é unha ferramenta fundamental para conseguir este fin.